De onde somos? A onde imos despois de morrer? Aínda que moitos filósofos, teólogos e científicos levan séculos buscando a resposta ao significado da vida, non poderían nin sequera suxerir unha teoría sen contradecirse a si mesmos. Sen coñecer o significado da vida, a xente divaga, está atada aos seus traballos e enfróntase á morte. Do mesmo xeito que as follas caen, levadas polo vento, a nosa vida non é máis que un soño baleiro como as follas caídas. Porén, a nosa vida agocha un significado transcendental. A Biblia ensina que a morte significa voltar ao ceo. Voltar significa retornar ao lugar de onde viñeches. Antes de que Deus crease a terra, ti estabas no ceo. Onde estabas, Xob, cando fundei a terra? Hoxe aparentou naceras e a cifra dos teus anos son milleiros. Deus ensinoulle a Xob que antes de nacer na terra, estivera no ceo. Igual que Xob, nós tamén estábamos no ceo antes de nacer na terra. Mentres estamos na terra, o noso corpo é unha tenda onde a nosa alma mora por un tempo. Polo tanto, os apóstolos ensinados por Xesús chamaron á humanidade estranxeiros e peregrinos. Sabían que a nosa patria é o ceo. No ceo, onde non hai límite de tempo, espazo e velocidade, cometemos pecado. A humanidade foi lanzada á terra, perdendo as súas lembranzas do ceo. Xemendo pola dor dos pecados, a xente treme de medo a todo tipo de desastres. Non botas de menos a nosa fermosa e gloriosa patria. Non hai xeito de voltar á nosa gloriosa patria celestial. Só cando atopemos a resposta poderemos voltar. Hai 2000 anos, Xesús veu e ensinounos como podemos recibir o perdón dos pecados que cometemos no ceo e abriu o camiño ao reino dos ceos. Nesta época, o Espírito e a noiva restauraron a Pascua perdida e lévanos á nosa patria eternal no ceo. Espero que gardes a Pascua restaurada e voltes nosa patria celestial que botas de menos. Convidamos vos á nosa patria eterna, o ceo.